están connosco no comezo dunha apaixoante viaxe. Queremosles propoñer unha travesía polo mellor da nosa cultura, dos nosos povos, vilas, xentes e lugares. Dende hoxe poderán encher connosco unha mochila a que nos acompañará nunha viaxe polas festas culturais e gastronómicas máis destacadas da nosa xeografía, do noso país. Porque temos moito que descobrir, porque temos moito que ver e porque podemos facelo xuntos. Acompáñennos, aquí comeza a nosa viaxe. Bos días, grumetes! Non pensedes que marchamos, non estamos fuxindo do país por mor da crise, non. E tampouco estamos de celebracións marítimas. Hoxe imos de peregrinos a peregrina, rumbo á cidade festiva desta fin de semana. Así que, grumetes, izade as velas, que xa se ve Pontevedra. Marta, que este barco non ten velas, e agárrate non vayas caer. Vai, home, é que non lle deixades a unha botarlle imaginación. Veña, ide vendo o sumario, xa comezamos de seguido. Ben, pois xa estamos chegando a Pontevedra, non? Sí, estamos llegando a Pontevedra. Onde imos atracar, exactamente? Vamos a atracar non el puerto antigo de Pontevedra, sino en el actual puerto deportivo de Pontevedra. Ou seja, que Pontevedra ten tradición marítima, non? Últimamente se está abandonando mucho, pero siempre fue una ciudad muy marítima. E como eran eses inicios marítimos de Pontevedra? Pontevedra fue, gracias al, digamos, al mar, fue donde creció la ciudad de Pontevedra y precisamente por donde estamos pasando hasta aquí llegaban barcos de vela, que es donde venían, atracaban en este puerto y es donde tenía donde empezó a nacer la ciudad. Pontevedra ya no vive del mar, vive incluso, yo creo que hoy en día vive de espaldas a lo que es, no el mar, sino el río, porque esto ya no es mar, es una ría, ¿no? O Club Naval ahora, dentro de sus actividades, tiene la actividad del puerto deportivo, donde tenemos una serie de socios con todos los barcos que estáis viendo, y tenemos una actividad deportiva también de piragüismo, que, como sabéis, aún hace 4 días estuvo aquí David Cal entrenando con nosotros. El jueves pasado, antes de irse a Londres, salió precisamente aquí a dar una vuelta en la canoa y se fue para conseguir la medalla, porque si no, ya le dijimos que no lo dejábamos entrenar aquí. Moi ben. Bueno, hoxe está desde día grande aquí en Pontevedra, non? Estamos de día grande, es el día de las fiestas, el día de la peregrina, ¿no? Es el día, yo creo que el día grande. Como vivides vos estas festas? Las vivimos pues, con mucha alegría, con mucha pasión, ¿no? Hoy incluso tenemos, aunque hay gente que critica las famosas peñas, ¿no? Que también hay que dejar disfrutar a los jóvenes, ¿no? Como eran estas festas fai moito tempo? Bueno, pues yo hace mucho tiempo me acuerdo incluso las famosas cucañas que se hacían aquí en el río, ¿no? Lo clásico de siempre, el palo que ponían con sebo para que los patos que te soltaban tenías que ir a cogerlos. Eran distintas, pero hai tradiciones que non se van perdiendo. Bueno, eu veño de fora, pero vou vivir as festas de Pontevedra como unha máis, como unha pontevedresa máis, e nada, chegando aquí en barco, e despois xa rumbo para o concello e comezar a procesión. Vereiche por ali, non? Sí, sí, seguro, seguro, seguro. Moi ben. Que ben, pois xa cos pés en terra firme. Imos dar comezo a nosa peregrinación ata a Praza do Concello e así poder asistir ao pregón oficial. Pero antes de todo isto, imos facer un alto no camiño para coñecer o casco histórico de Pontevedra. Imos! A marxe do río Lérez, na súa desembocadura na ría de Pontevedra, atopamos esta boa vila con máis de 82.000 habitantes e cunha industria destacada e unha actividade cultural propia da capital da provincia. Construída coa paciencia que dá o paso dos séculos, esta vila repleta de edificios de arquitectura culta e popular posee un dos conxuntos históricos máis fermosos e mellor conservados de toda Galicia.
Nestes últimos tempos converteuse ademais nunha cidade peonil, onde paga a pena saír a dar longos paseos, descansar nos seus parques e prazas ou a disfrutar dunha tapa, café ou copa en calqueras das súas moitas terrazas ao aire libre. Pontevedra é mar, deporte, cultura, tradición e prosperidade. E nestes días, ademais, é o epicentro festivo da nosa comunidade. Pero imos ver xa con quen vai dar Marta o seu primeiro paseo por Pontevedra. Hola, Patricia. Hola, Marta, que tal? Como estás? Moi ben. Benvida a Pontevedra. Ensíname a túa cidade, non? Vamos a dar unha volta. Aquel que ves ali é o santuario da nosa patrona. Bueno, é a patrona de toda a provincia de Pontevedra, a peregrina. Mais adiante, cando vayamos dando un paseo, vou entrar na iglesia de San Bartolomé e ali está a patrona de Pontevedra, da cidade. Pero iso só ten un día de festa. Onde estamos, Patricia? Mira, agora estamos na Plaza da Ferrería, que é a máis grande da cidade. Aquí é onde nos xuntamos todos, onde quedas con todo o mundo. Hai moitos concertos durante as festas e incluso durante o ano. E de toda a cidade, ainda que hai prazas moi bonitas e históricas, esta é a máis grande e a que máis utilizamos todos. E por que ese nome? Ferrería, porque antigamente os ferreiros estaban aquí. Imos chegar agora dentro dun momentiño á Praza da Leña e ali o que se vendía era leña e piñas para facer lume nas casas. Mira, agora estamos chegando á Praza da Leña e aquí temos o Museo Provincial, que é dos museos provinciais máis importantes de toda España. Ten moitísima variedade e foi fundado aquí, mira, ali tes unha estatua de Castelao. E xunto con Sánchez Cantón, con Castro San Pedro, foron os que impulsaron a creación do museo. Que ambientillo hai aquí? Mira, hai restaurantes moi bons e agora é un pouco cedo, pero despois sacarán as terrazas e a xente ven aquí para picar. Vexo que Pontevedra ten moitas zonas peatonais. Sí, prácticamente está peatonalizado. Hai unhas horas para carga e descarga e tamén a xente residente, pero prácticamente está restringido o tráfico e isto dá moita calidade de vida. Eu penso que Pontevedra cambiou moito desde que podemos vivila así. Patricia, que tipo de turismo recibe Pontevedra? Pois mira, un pouco de todo, pero agora todo o mundo que ven español queda un pouco asombrado porque é a gran descoñecida. E os estranxeiros que veñen tamén se atopan ben, porque pensa que somos moi poucos habitantes, 80.000, a cidade é pequena e tes acceso rapidamente a todo. Agora isto é a Praza da Verdura, ou da Feira Vella. E iso nome? Os produtos da terra, as mulleres así de preto de Pontevedra, certos días á semana viñan aquí para vender produtos frescos. E alá ao fondo está a oficina de turismo de Pontevedra, que é a Casa da Luz, porque Pontevedra ten unha curiosidade, foi o terceiro lugar de España que tivo alumbrado eléctrico público. E entón o xerador estaba ali, por eso ainda mantemos o nome de Praza da Luz. E xa temos ali a Valle Inclán. Valle Inclán non era daqui, pero viveu aquí 3 etapas da súa vida e publicou aquí o seu primeiro libro, Femeninas. En especial visitaba unha biblioteca que había aquí. No segundo piso decidiron facerlle unha pequena homenaxe. Aquí hai outra persoa famosa nesta plaza, é a persoa que dá o nome á praza, Méndez Núñez. Dou a volta ao mundo na súa fragata, na Numancia, tamén participou na batalla do Callao, como ves aí. Patricia, por que ten que vir a xente aquí a Pontevedra? Bueno, pois por moitas razóns, porque o casco antigo merece unha visita, porque temos playas preciosas a moi poucos kilómetros da cidade. Vexo que a ti encántache esta cidade. Bueno, eu non son daqui e vivo aquí, así que con eso xa che digo todo, porque me gusta, porque penso que hai moita calidade de vida e porque me gusta moito a xente daqui. Eu quedei encantada. Pois xa dillo a moita xente que veñades todos por Pontevedra, vale? Ben, pois xa chegamos. Nuns intres, dende aquel balcón de ali, o pregoeiro Xavier Fortes anunciará o comezo das festas da Peregrina 2012. Imos escoitalo e a ver se conseguimos falar con el.
O pregoeiro destas festas da Peregrina 2012 é o xornalista Xavier Fortes, un dos rostros máis coñecidos da televisión nacional logo de dirixir un espacio de información e debate e que soubo imprimirlle o seu selo persoal. Non podía soñar, o que é imposible que un poidese imaginar é ser pregoeiro das festas da Peregrina. Eso non entra en ningún plan porque é algo demasiado fermoso. Vivan as festas da Peregrina, viva Pontevedra! Xavier, pregoeiro da túa cidade. Sí, algo que non podía imaginar, por lo tanto moi contento, moi responsabilizado e moi orgulloso. Eu decía que estaba acostumado a facer moitas cousas en televisión, en radio, pero estar na túa cidade o día que comenzan as festas que sempre viviches de neno, con toda a xente que coñeces de baixo, é algo moi duro. Al final creo que salín dignamente. Ca camiseta do Pontevedra. Sempre, porque a min gústame decir que sempre presumimos os pontevedreses de que sempre defendimos as entidades ou as persoas ou persoeiros que deron son a Pontevedra, sobre todo especialmente cando están nos peores momentos, nos máis delicados. E agora, que plans tes? Descansar. Bueno, agora é hoxe, día 11, non? Día do pregón. Logo descansar, estar coa miña familia, cos meus fillos, ir a Lapamán, Pontevedra, Caroi, recorrer Galicia, que non a recorría dende aí moito tempo, e descansar. E logo, a partir de setembro, xa veremos. Bueno, pois, deixote ca túa xente. Pois moitas gracias. E co teu día. Moitas gracias. Noraboa. Moitas gracias. Ben, amigos, pois xa estamos en festas. Agora vai comezar a procesión que rematará coa ofrenda floral na Igrexa da Peregrina. Vou ver se atopo algún cofrade. Ben, pois xa arrancou a procesión. Pois vamos empezando as festas. Sí, non? Que é o que temos aquí diante, exactamente? Pois é a carroza procesional que mañán trasladará a Virxe Peregrina pois polas calles de Pontevedra. Entón agora que imos facer? Imos polas rúas de... Agora vamos polas rúas do casco antigo de Pontevedra hasta chegar ao Santuario da Peregrina. Hai, diríamos, unha ofrenda que realiza unha xoven de Pontevedra en nome de toda a ciudad. E logo despois todo o personal que acompaña a carroza pois deixa un ramo de flores ali para a Virxe. Que significa este día para a xente de Pontevedra? Pois moitísimo, o comenzo das festas máis grandes que hai en Pontevedra. Non sendo aínda a Virxe Peregrina a patrona de Pontevedra, pois habrá sentimientos de todo tipo, non? Pero fundamentalmente a xente de Pontevedra ten unha gran devoción á Virxe Peregrina. Bueno, pois uno deixar en compañía desta xente para que siga a procesión e vou seguir un poquinho máis adiante. E logo despois xa falamos o que queda. Moi ben, ata logo. A Virxe da Peregrina é a patroa de toda a provincia de Pontevedra e tamén do camiño portugués a Santiago de Compostela. Nesta xornada festiva, previa á propia data da celebración religiosa en honor á Virxe, centos de persoas de todas as idades, en especial nenos e xóvenes, moitos deles ataviados con traxes regionais, achéganse ao Santuario da Peregrina para honrar con flores a Virxe. Moi boas! Hola, moi boas. Vexo que estades preparadas ca ofrenda para a Virxe da Peregrina. Sí. Levas aquí as nenas. Sí. Todos os anos participades. Sempre. Desde que eu era pequeniña e agora sigo coas nenas. E os traxes? Que xa era meu. Ese era teu, de cando eras pequena. Este tamén. Bueno, isto vai ser de xeración en xeración, non? Por que facedes isto? Gusta vos? Pois porque nos gusta, é xa unha tradición de toda a vida. Ahora que imos facer? Chegades á Igrexa da Peregrina? Deixamos de as flores a Virxen como ofrenda. Todos estes ramos deposítanse nunha tarima no centro da igrexa, colocándose aos pés da Virxe tan só algunhas flores a xeito testimonial. Tamén hoxe ten lugar nesta procesión o traslado da carroza procesional que mañá levará a imaxe da Virxe da Peregrina.
esta comitiva é seguida por multitude de fieis e curiosos atraídos pola vistosidade da calesa e dos pequenos romeiros que van con ela, así como polos cabezudos e grupos folclóricos que a acompañan. Tranquilamente tomando algo nunha terraza coa concelleira de festas. Moi boa tarde. Moi boas tardes. A ver, contame un pouquiño que temos preparado para estas festas da Peregrina. Pois hoxe empezamos a semana grande das festas da Peregrina e a verdade é que é non parar. Dende hoxe até o domingo da semana que ven que rematan, hai actividades a todas as horas, pola mañán, pola tarde, pola noite, para todas as idades. A xente volcase? Sí. Eu creo que o máis bonito das festas de Pontevedra, de toda a programación do verán, de calquer cousa que se fai, é que a xente de Pontevedra participa dunha forma entusiasta. Sobre todo o que máis caracteriza as nosas festas é o ambiente. A xente pola rúa, a hospitalidade que temos as pontevedresas e os pontevedreses que fai que estar aquí en festas sexa moi agradable. Por que crees que isto é así? Gústanos a festa. Gústanos que a nosa cidade teña vida, que a nosa cidade sexa unha cidade animada, con actividade, e porque tamén saben que é positivo para Pontevedras. Cantos visitantes poden chegar a estar aquí, na Peregrina? É dificilísimo de calcular, dificilísimo, porque, bueno, depende de moitos factores, da meteoroloxía, por exemplo, que esperemos que nos siga axudando, que son miles e miles de persoas. Carmen, para ti, o prato forte das festas da Peregrina, cal é? É que son moitos meses de traballo, de moitísimo cariño co que se organiza todo, eu creo que, bueno, para min o prato forte é ver a xente. Como pontevedresa, así, hoxe, máis ou menos, que vas facer? Como vas vivir a festa? Pois, como a inmensa maioría dos pontevedreses, disfrutando as prazas, indo ao concerto, indo aos fogos, e deixándome levar polo ambiente. As festas xa están en marcha, pero aínda quedan por diante 9 días festivos cheos de concursos, concertos, pasarrúas, fogos de artificio, barracas... Barracas? Sí, voceciña, barracas. Que ben, quero ir. Está ben, voceciña, vale, imos de seguido. Genial. Que paciencia hai que ter, E quero algodón de azúcar e unha manza desas vermellas con caramelo. Durante os 7 días que seguen esta primeira xornada de festas, a cidade de Pontevedra convértese nun hervideiro de xente, música e animación, con multitude de concertos gratuitos e espectáculos para grandes e pequenos. Pero ademais, atoparemos estes días o recinto feiral no Parque da Alameda. O lugar ideal para disparar a nosa adrenalina nas moitas atraccións ou para conseguir un boneco ou probar sorte nos postos de tiro. Música, xuventude, emoción, luz e cor inundan este parque de diversión no centro da cidade. Que envexa, que boa pinta. Iso vai ser para min, verdade? Marta, non era para min. Marta. Ben, pois imos deixar a festa aparcada durante un ratiño para botar unha ollada atrás e coñecer o pasado de Pontevedra dun xeito distinto. Imos de museos. Bueno, Xose, contame, onde estamos? Que é isto? Estamos no Centro de Interpretación das Torres Arcebispais de Pontevedra. É un centro con carácter didáctico e divulgativo, é o único que conta a historia de Pontevedra. E que podemos ver aquí? Bueno, este espacio é o foso do Pazo Arzobispal, que é o que se conserva, atopouse no 2008 o remodelar esta praza. Bueno, comezamos nosa visita aquí nas pantallas táctiles e no modo de espera das pantallas vese unha vista de Pontevedra de fai uns 350 anos, a Basílica de Santa María, a primeira parroquia de Pontevedra. Este sería o Pazo Arzobispal, que é onde estamos nós. A ponte que ves aquí é a Ponte do Burgo, que a que dá nome a Pontevedra. O nome de Pontevedra ven do latín e significa Ponte Bella, porque a cidade naceu a través da ponte. Podo tocar a pantalla? Claro, sí.
o que era antes. Sí, isto é a versión de máximo esplendor do Pazo, que é do século XVII, como indica aquí. E nós onde estaríamos agora mesmo? Bueno, nos atopámonos neste foso. Ah, que sería isto, non? Claro, todo este muro da contrascarpa ven sendo este muro que baixa. O inicio desta torre, a torre sería esta estrutura, esta é a torre, e onde se apoiaba a ponte levadiza que se ve na maqueta, pois apoiábase nesta estrutura que está no chan, con forma de cruz. Bueno, estos son proyectiles de catapulta dos ataques que sufriu a cidade. Sí, despois aquí temos unha proba tamén do bo estado de conservación no que se atopa o foso, que son as marcas de canteiro. Eles cobraban por pedra colocada, entón facían a pedra, marcábana, se se utilizaba na obra cobraban, se non se utilizaba non cobraban, dai o feito de marcalas. E que temos nestas vitrinas? Nestas vitrinas pois hai unhas pezas que si son orixinais e apareceron na excavación. Esta era unha cerámica de estatus, de luxo na época. Despois nesta vitrina temos esta xerra que utilizábase para beber o viño. Despois temos estas moedas que están un pouco para dar fe do paso do tempo. Bueno, Marta, ahora vai dar comezo a proyección, que en 3D, aquí tes as gafas, podeste sentar aquí nas bancadas, e conta dunha forma pois máis amena a historia de Pontevedra. E se tes despois algunha pregunta ou calquer dúbida, pois estou aquí para responderche e espero que disfrutes da visita. Moi ben, moitas gracias. Despois de unha boa ración de cultura, poñemos rumbo de novo ao epicentro da festa. As Rúas dos Viños son o lugar máis axeitado para coñecer a Pontevedra máis auténtica. Imos! O actual concepto de cidade peonil que ostenta Pontevedra ten a súa maior expresión na zona de viños. As populares peñas, formadas por moitos veciños de Pontevedra, saen estes días á rúa na procura de diversión, boas tapas e a compañía da súa xente. A cidade das festas da Peregrina vístese de gala a estas horas e é difícil non atopar os bares, tascas e restaurantes ateigadiños de xente. A xuventude mistúrase como nunca coa xente maior e o bo tempo animaos para facer que Pontevedra luza a súa millor imaxe nas terrazas do centro histórico. Ben, amigos, pois chegou o momento de despedirnos, pero non de rematar a festa, porque a voceciña máis a min aínda nos queda unha longa noite por diante. Eso sí, levamos a mochila chea de cultura, de religión, de mar e de peregrinación. Xa sabedes, disfrutade sempre da nosa terra e recordade que a verdadeira viaxe non está en descubrir novas terras, senón en miralas con novos ollos. Vémonos pronto. Moi ben, Marta, pois aquí mesmo poñemos fin a esta viaxe. Vémonos pronto, amigos. Ata sempre. Especialista, pido, por favor, un aplauso para os ramistas. Todo verán sen dormir. Xa che dormirei no inverno, pero xe sei a onde teño que ir. Troula xoldra festa, carallada romaría. Non hai terra como esta pra venceres na cantina. Son Xavier Fortes, dende Pontevedra en festas, un saúdo aos que ven a Mochila do Viaxeiro en V Televisión.